Ola! Que tal? Aquí estamos, un día máis. Bueno, benvidos e benvidas outra semana máis ao programa Xóuxere. Sí, non Hoxe vamos... é o capítulo 46. Sí. E como sempre, imos comezar coa sección de actualidade. Hoxe Silvia traenos unha remesa, bueno, pois de fervorosa actualidade. Non sempre é alegre, por desgracia. Nunca é alegre. Nunca é alegre. E hoxe menos. Hoxe menos, efectivamente. Pero bueno, vamos comezar coa sección de actualidade. Así que Silvia... Aquí estamos, primeira noticia que, bueno, a menos que vivadas debaixo dunha pedra, xa estaredes enterados, pero vamos a profundizar un pouco. A primeira noticia vai sobre os incendios e di que os concellos máis afectados polos incendios de agosto son entre os máis envelhecidos e despoboados de Galicia. Profundizando un pouco máis, fala de que se ven facendo fincapé desde fai tempo desde esta relación, o despoboamento e envellecemento, pero que ora estes últimos datos destes incendios son bastante claros. Nos 33 concellos sitúanse entre os máis envellecidos do país e tamén entre os que máis poboación perderon nas últimas décadas. Sí. De feito, Silvia, temos aquí, grazas aos amigos de Praza, sí, pois un mapa justamente do envellecemento destas zonas pois máis afectadas polos lumes, non? Outros datos tamén bastante relevantes que están relacionados con estes, que a min este pareceume bastante impresionante, é que en 9 destes concellos máis do 70% das vivendas non están ocupadas habitualmente. E delas a maior parte están baleiras, aparte de que a media de edad supera os 60 anos de media, que, bueno, a de Galicia son 48, tampouco. Pero, bueno, que é estadísticamente bastante chamativos todos estes datos porque é bastante agudo nesta zona, que é algo que poderíamos, en principio, por sentido común, entender que se non hai xente nas aldeas e nos pueblos vai arder máis, pero hai unha relación moi forte entre unha cousa e outra. Claro, evidentemente, canta menos xente hai habitando o territorio, menos cuidado está ese territorio, sí, máis abandonado está e, polo tanto, bueno, pues hai, é un factor máis dentro dos moitos factores que hai para que prenda o lume e sexa máis voraz, se cabe máis difícil de extinguir, non? Sí. Claro, isto dase no contexto que non imos explicar, evidentemente, porque eu penso que máis ou menos todo o mundo, por desgraza, está a orde do día. Acabamos de vivir unha vaga, estamos aínda nalgúns incendios pois con moita virulencia, que queimaron, bueno, segundo datos do Copérnicos, máis de 100.000 hectáreas no noso país, sí, e segundo datos oficiais prácticamente 100.000 hectáreas. Temos este ano, por desgraza, un récord que ninguén quere ter, que é o incendio máis grande gravado da historia de Galicia, e polo tanto, bueno, isto indica moitas cousas, non? Por un lado, hai factores que son como que acabamos de comentar, sí, do envellecemento, do abandono ou do despoboamento, mellor dito, de espazos rurais, e por outro, pois, políticas forestais e a ordenación forestal, como se está usando o monte neste país. Hai moitos motivos, pero o que está claro é que hai responsables. Hai políticas forestais que se levan aplicando décadas, que empezaron, por certo, e non é por sacar esa carta, pero que é así, comezaron as políticas forestais no franquismo, e, bueno, certo partido que leva gobernando Galiza pois moitos anos non cambiou, é máis, seguiu incentivando ese tipo de política forestal e primando certas cuestións, non? Non sei, Silvia... Sí, a mí unha das cousas que máis me pon triste deste aspecto, máis alá de, bueno, que é terrible a nivel climático, a nivel humano e todo, é que se pudo prever perfectamente, porque, é dicir, non é unha catástrofe que nunca ocurrira, que non se pudera saber que isto iba a pasar. Non, isto pásanos todos os veráns. O sea, era cuestión de tempo, antes ou despois, se seguíamos na línea que levábamos ata agora, que isto fora a suceder. Entón, cando hai unha catástrofe que non se pode prever, pois é moi grave, pero cando se pode prever e cando todo o mundo sabe e cando xa houve incendios destes, non destas características, pero houve incendios en moitos sitios de Galicia todos os veráns e despois volves a plantar eucalipto e sigue a mesma política forestal. Entón, claro, é que si, como se di, si te acostas, quen dorme con un neno mollado se levanta, ou que sea como se di. Quen xoga con lume... Efectivamente. Ou algo así, efectivamente. Sí. Efectivamente.
Pois esa é a situación, que ao final, se non facemos... O sea, se faz as mesmas cousas, tens os mesmos resultados. Neste caso, indo por riba, co cambio climático, todos podíamos ver que isto iba a pasar, porque vimos un xuño e un xullo super calurosos, Sí, está todo ondas de calor sequísimo, é unha sequía terrible. e aparte dos incendios super graves que houve en Ourense, no resto de Galicia, que obviamente non se dá noticia, porque hai prioridades e hai cousas moito máis importantes que outra, pero eu, mesmamente, indo en coche este verán por Galicia, que non fun por Ourense, hai moitos outros incendios en casi todas as zonas de Galicia. Entón, Bueno, este é un mapa o que vai aparecer agora na pantalla, é un mapa grazas ao satélite Copérnicus, que é un programa, bueno, a un dos satélites do programa Copérnicus da Unión Europea, e cunha capa que nos permite ver justamente esas afeccións terribles. Bueno, estou me dando de conta agora que a nosa cámara tapa un anaquiño bastante importante, pero bueno, que se ve unha extensión, esta é só un recadro de Ourense e vese unha rase terrible, e a verdade é que para, bueno, os galegos de Ourense, pois isto é unha catástrofe, non? E moita xente perdeu as casas e dende logo é algo moi lamentable, non? É o que falábamos, evidentemente ten que ser dende a seriedade e evidentemente esta é a nosa opinión, ou o que nós expresamos aquí é a nosa opinión, disclaimer, pero o que tamén debemos intentar sempre que opinamos destas cousas e sobre todo sempre que escoitamos, porque falar non ten cancelas, pero cando escoitamos e pensamos é importante que contrastemos os datos e que busquemos información. É dicir, non se pode falar e non podemos formar o pensamento solo con calquera cousa que escoitamos ou con calquera opinión que escoitamos. Eu penso en todos os temas, pero neste tipo de cuestións que son moitas veces cuestións técnicas, pois tamén é importante. Sí, que hai datos obxectivos que podes mirar. Me refiro, hai cousas que son valorativas e outras non son valorativas. Efectivamente. Neste caso é certo que en Ourense non hai a cantidade de eucaliptos que hai no resto de Galiza, ou a concentración de eucaliptos concéntrase, por exemplo, principalmente nas zonas, bueno, en Lugo, Coruña e Pontevedra, nas zonas máis lindeiras á costa, pero o que sí que hai é unha política forestal que incentiva ao abandono e que incentiva ou abandono ou o monocultivo forestal. Sí. E iso é un problema. Ten que haber unha política forestal que busque un uso diverso do monte, que reparta, que non sexa todo un monocultivo, e que axude a controlar mellor as biomasas, que son realmente o que manteñen a forza do lume e o que descontrolan moito estes incendios cando se dan as condicións climáticas, bueno, que estivemos vendo durante estes meses, non? Despois, o que temos é, como sempre, o oportunismo electoralista de algúns, por desgraza, que é bastante lamentable, non? Sobre todo vindo de quen ven. E temos unha outra noticia, verdad, Silvia? Efectivamente, falando de política forestal, xa que a Praza de Galicia é unha noticia que di, pirámonos con pulseiras telemáticas. Feijóo corrige as súas políticas con 50 ideas contra o lume. Vamos a desarrollar máis. O líder estatal do Partido Popular presentou este lunes un documento cunha dúcia de folios con 50 propostas denominado Plan Integral de Axuda, Recuperación e Prevención para o Medio Rural e Forestal. Entre as súas medidas, que non citan os plans autonómicos de loita contra o lume xa existentes, como o Pladiga galego, hai varias que supoñen correccións a políticas que o propio Feijóo desenvolveu nos seus anos a fronte do goberno galego. Unha das medidas máis rechamantes é no documento que presenta é crear un rexistro nacional de pirómanos para identificar os condenados por incendios e impoñer pulseiras telemáticas, especialmente durante os meses de maior perigo de incendios forestais. Bueno, é que non hai calificativos, é que eu non me podo reír porque a noticia non é para reírse, pero home, a ver, é bastante heavy. O primeiro dúda que se me plantea a min, que entendo que Feijóo ben, pero creo que o mellor o PP de Galicia debería ser o que está máis centrado neste tema. Ademais, cando xa plantees un plan con 50 propuestas para, non me parece todo serio que debería ter, é dicir, a min plantear 50 propostas como se planteas unha proposta ben, xa está feito. Se ti estuvestes gobernando nun territorio durante, non me acordo cantos anos, máis de 10. E ahora traes demasiado. E ahora traes un plan de prevención contra os incendios con 50 propostas. Planteéseme a dúda, que fixestes ti durante os anos que estuvestes?
cando ti tiñas tantas ideas, porque, 50 propuestas, e outra cousa que me se plantea é, o sea, quen se ocurre o das pulseras para localizar os pirómanos? O sea, que non me pasaría pola cabeza. A min, o que me dá moita pena de todo isto é que hai xente activamente, en concreto a dereita e en concreto o Partido Popular tamén, que se dedica últimamente e dende sempre a embarrar todo, a embarrar o debate político e a facelo dunha maneira sucia e rastreira, mentindo, manipulando e dicindo cousas populistas, porque son poñerlle unha pulsera no tobillo a un pirómano, un suposto pirómano, é unha cuestión populista que non vai arranxar o problema de fondo. O problema de fondo non é que haxa pirómanos, é un problema, evidentemente, que haxa pirómanos, pero non é o problema principal. No. Se un pirómano lle prende el lume ao monte e ese lume, as condicións forestais permiten que se poida apagar rápido o lume, non é un problema tan grande o pirómano. O problema é que o monte está como está e iso axuda a que os lumes sexan incontrolables. E aínda por riba, nunha situación de cambio climático e dunha situación de veráns de sequía extrema que nunca veu este país, que o que fan é que sexa moito máis incontrolable. Sí. Entón, se non se cambian as políticas forestais, se non se ordena o monte, se non se fai que haxa máis concentracións forestais, que non haxa medidas que poidan mellorar realmente esta situación e medidas preventivas, os lumes apáganse no inverno, pois non se vai a acabar. Porque ademais vouche dar unha cousa, Silvia, que eu creo que ti non te enteraches, pero pode ser porque noticia, eu de pouco me entero. Efectivamente, Feijóo anunciou isto, como sempre, nunha roda de prensa, levando este problema a un problema estatal, cando sí, porque importante, Silvia, como xurista, eu creo que podes dar un contexto para os nosos ointes e televidentes que non saben das competencias. De quen é a competencia de prevención e xestión de emerxencias? Non che sei prevención e xestión de emerxencias. Sei que montes, en xeral, é unha competencia compartida, Estado, Comunidade Autónoma, pero tira máis a Comunidade Autónoma, é dicir, o Estado ten máis competencias en montes a nivel de ordenación xeral e tal. Cando son plans concretos, como sería o plan de prevencións de incendios, é unha competencia máis ben tirando autonómica. Claro. Vamos a ver, evidentemente sempre hai algunhas cuestións que son compartidas de cuestión de leis, pero quen ten a competencia de ordenación forestal e os dispositivos de prevención, plans de emerxencia e todo este tipo de cuestións son principalmente, nomeadamente, as comunidades autónomas. E é justamente o que non están facendo. E é máis, moitas destas propostas que Feijóo propoñía nesa rolda de prensa intentando elevar o problema para quitarllo dos seus presidentes autonómicos do Partido Popular, que son justamente as comunidades máis afectadas por estas vagas de lumes, pois claro, o que pretenden é elevar o problema a Pedro Sánchez, como tamén intentaron facelo cando foi da Dana de Valencia, e Carlos Mazón debe de seguir sendo un santo ou algo polo estilo, non? Pero dentro desas propostas iban moitas, por exemplo, que Feijóo, cando era presidente de Galicia, aprobou nalgúnha lei e despois non desarrollou, non executou, non fixo. É dicir, aprobas o texto, si queda moi bonito no papel, pero non levas adiante. Porque máis alá diso, demostra moito da calaña desta xente, e imos acabando este tema, que se lle escolou dentro do documento que publicou o Partido Popular na página web as chuletas de Feijóo. Bueno. E os comentarios de redacción do documento. Bueno, pero isto xa... Non sei se ves eso. Silvia, vale, podo ler, ¿no? A parte que está subliñada. Nivel... O sea, no, lee o punto 18. Vale, punto 18. Programas excepcionais de emprego. Para limpeza de monte... Bueno, isto está en castelán, pero estou lendo galego. Limpeza de monte, reparación e reconstrucción de vivendas. Entre paréntesis. Xa se fan. Hai que dar a idea de que se teñen que convocar de forma excepcional nestos momentos. No, e seguindo a línea desto que acabas de traer, unha frase que me chamou a atención tamén da propia noticia é que o propio Consello de Contas certifica que a Xunta ven incumprindo o seu propio plan forestal ao gastar máis na loita contra o lume que ordenar o monte. É dicir, os propios organismos que controlan están dicindo, mira, no. Gastas máis en apagar o lume que en previr o lume, que é dicir, apagar o lume no inverno, como que dicía antes, non? E, ademais, deixanse cartos sin executar nesas partidas porque non hai unha boa organización. Por culpa de Pedro Sánchez. Debe ser tamén. Pedro Sánchez debe de controlar tamén os cartos da Xunta de Galicia. Está clarísimo. En fin, este é un tema moi relevante. Atendamos ao debate e atendamos aos datos sobre todo. Para pechar esta sección, quería ler un comentario que hai nesta noticia que pon. Por iso,
A primeira pulseira telemática debería ser imposta ao mesmo Núñez, cun cartel que anuncie que é un individuo perigoso. E aí quero deixar. Espectacular, Silvia. Continuamos. Cal é a seguinte noticia? Continuamos. A seguinte noticia, que, bueno, que cada noticia mirra anterior. A Unión Europea cede á exixencia de Trump e rebaixa os aranceis agrarios. A Comisión Europea cedeu esta quinta-feira a exixencia da Casa Branca de rebaixar aranceis a produtos agrarios e pesqueiros procedentes de Estados Unidos para garantir, a cambio, unha reducción das recargas e industria europea da automoción. E vamos a dar uns pequeniños datos. O acordo arancelario suscrito este 21 de agosto expuña un arancel xeral do 15% ás exportacións comunitarias, que se aplicará tamén a sectores como farmacéutico e semicondutores. Con todo, no caso das recargas de vehículos, Washington condicionou esta reducción a un mellor acceso de produtos agrícolas e alimentarios estadounidenses ao mercado comunitario. E para finalizar, a Comisión recorda que a Unión Europea pretende adquirir gas natural licuado, petróleo e produtos de enerxía nuclear estadounidenses por un valor previsto de 750.000 millóns de dólares hasta 2028. Ademais, a Unión Europea pretende comprar chips de inteligencia artificial estadounidense por un valor mínimo de 40.000 millóns de dólares para os seus centros de datos. Non nos gusta. Ese é o resumen. Non nos gusta. Home, nin a mí, o sea, a ninguén lle gustan os produtos agrícolas nin os propios estadounidenses non lles gustan os produtos agrícolas estadounidenses. Por eso non los están encasquetando. É dicir, unha das poucas cousas que ten a Unión Europea sí. que é unha cousa maravillosa. Algúnas cousas boas trouxe, evidentemente, non é cuestión de ser euroescépticos nin ese tipo de cuestións, pero dende logo podría unha ferramenta de unión entre estados da Unión Europea, pois podría ser algo moi útil. Sobre todo, o que se busca é a soberanía da Unión Europea, non ser o canciño atado pola correa de Estados Unidos. Entón, claro, a nós en que nos beneficia ter acceso a mí nada, a comida non sei a estadounidense que está inzada de produtos canceríxenos. Que eles non a queren. É que non a queren. O sea, eles en Estados Unidos acaban de sacar, se non estou equivocada, o señor este que leva a sanidade, Kennedy Jr., ou como se chame, acaba de sacar unha campaña que é Make America Healthy Again, na que están empezando a xestionar mellor os seus produtos agrícolas e limitar máis. E, bueno, pois xusto, eles están facendo unha campaña para facer a América máis saludable e nós vamos a comprar os seus produtos. Bueno, esa saludable habría que ver como é, porque visto desa xente... A ver, son medidas completamente deportadas, son medidas estéticas nas que xusto proíben un colorante específico en vez de tallar os problemas estruturais que ten Estados Unidos. Estamos falando da mesma administración que di, ou do mesmo, non sei como se chamaría a eso, ministro, secretario, non sei, bueno, como lle chaman en Estados Unidos, sí, pero que basicamente di que as vacinas moi mal, caca, e que hai que cancelar investimentos en investigacións de cancro e cousas polo estilo, non? Ese para facernos unha idea, pero indo ao tema, o que demostra estes acordos, e ainda por riba acordos feitos por Ursula von der Leyen, que cada día parece máis a presidenta da Unión Europea como se fora isto un Estados Unidos 2.0, sí, cousa que nunca se veu na Unión Europea, agradando unhas cotas de poder que non deberían ser dentro do organigrama que ten proposto. A ver, enténdese que a presidenta da Comisión é que representa a Unión Europea en relacións exteriores. Son as decisións excesivamente atacantes ás soberanías dos Estados membros. En concreto, no aspecto da dependencia económica. Porque que fan? O sea, están marcando dependencia económica, tecnolóxica e enerxética. É dicir, unha dependencia absoluta. Son claves, son por e alimenticia incluso. Sí. É que son as dependencias máis graves que se poden ter, en concreto con ese... que non é o momento. Non é o momento. Teño que chamar ente do mal, porque non se pode chamar de outra maneira a Estados Unidos. Entón, claro, a Estados Unidos falo como Estado, evidentemente. Pero é que é terrible. Porque o que se ten que buscar é unha Unión Europea que protexa os intereses dos cidadáns da Unión Europea, que protexa os intereses de desarrollo enerxético, de desarrollo de soberanía, desarrollo de dereitos, de desarrollo económico, e o que non podemos é gastar 700.000 millóns de euros en produtos armamentísticos de Estados Unidos. O que non podemos é gastar 600.000 millóns de euros nun gas licuado que é un produto enerxético que vai salir 1000 veces máis caro que doutros proveedores que existen no mundo, en vez de intentar buscar relacións multipolares con outros estados e acabar o contiño
a un señor déspota e a un Estado que vive ben oprimindo aos demais. E iso é algo, bueno, que se ve perfectamente. Eu a verdade é que non acabo de entender moi ben as líneas da Unión Europea, máis que nada porque levan xa moito tempo, o sea, moitísimo tempo leva a Unión Europea tendo unha crisis de xerar un sentimento europeo nos cidadáns, teñen moitas crisis de legitimidade, sempre están falando de como mellorar a participación dos europeos e xerar unha unidade. No COVID tuveron un problema, sempre que hai un conflito internacional hai unha queixa de casi todos os europeos de que a Unión Europea non actúa como debería. Co tema de Gaza tamén hai unha gran crítica a que non facemos nada. Evidentemente, por certo, facemos un inciso importante de que condenamos, por suposto, o xenocidio en Palestina e é terrible e eu penso que isto hai no que dicir porque non tivemos oportunidade, de verdade, de falar do tema, pero eu penso que é importante mencionalo. Estamos vivindo un xenocidio con datos. Efectivamente, estamos vivindo un xenocidio. E é algo totalmente descorazonador ver que non hai accións por parte da comunidade internacional para paralo. É dicir, todos os cartos do mundo e todo o investimento do mundo e toda a acción política do mundo para evitar que Rusia invade a Ucrania, cousa que está ben, evidentemente. Xa unha cosa non quita a outra. Pero o que non pode ser é que mentras están matando cidadáns civiles, nunha guerra que non é unha guerra. Non é unha guerra. Que é directamente un xenocidio, que máis do 80% das baixas, das mortes, son de civiles, que mataron a máis de 20.000 nenos. E despois ver os políticos reíndose cando saques este tema, tanto no Parlamento español, que non me acordo que político, supoño que PP e Vox, pero bueno, non teño a ti, e os propios israelís sempre sacan unha sonrisa con isto que é como a degradación da humanidade máis fuerte que vin eu na miña vida con moita diferencia. Con moita diferencia. Chamarei incluso inhumanidade. Sí, porque iso total. Non é ser humano. Non, é totalmente sociópata. O sea, que a ti che falen deste tema e simplemente plantearte unha sonrisa ou pasar do tema pareceme demencial. E pode que non que ao mellor é un pouco unha tangente este tema, pero que iso é o que me sorprende, que a Unión Europea ten unha cantidad de crisis de que a cidadanía non confía neles porque non fan nada, porque ante esta situación a Unión Europea que vende o proxecto de paz mundial, levar unha bueno, efectivamente, facer o mal. Entón, se ti tes estes problemas de credibilidade e que se ven claramente, como se che pode ocurrir? O sea, non entendo esta dinámica. Ahora mismo que estamos tendo unha crise porque non estades actuando como deberíades, sabes que vamos facer? En vez de actuar en Gaza, en vez de solucionar os nosos problemas, vamos facer un tratado económico con Estados Unidos que a nivel internacional tamén está dentro do seu punto máis baixo de credibilidade e de defensa de la humanidade, de los derechos civiles e de todo. Vamos comprarlle máis cousas. Así que me parece que non o entendo. É que estou ahora mismo con a Unión Europea, que eu non son especialmente euroescéptica, porque non me encontro. No. É normal que non te encontres porque é moi evidente o que están facendo e eles mesmos se retratan cas políticas que profesan e é o que dicimos, hai evidentemente nós como cidadáns temos relativamente poucas ferramentas para pois para actuar ante isto, pero as poucas ferramentas que temos intentemos usalas, dándolle visibilidade, falando do tema, visibilizando este asesinato en masa dos palestinos e pois intentando tamén facer boicot a produtos de Israel, que hai bastantes máis dos que parece, e participando pois nas convocatorias que se vayan facendo en protesta e en repulsa ante esta situación que é, dende logo, terrible. En fin, é algo que por desgracia imos a falar noutros programas con máis detemento, pero dende logo este tipo de imaxes isto non axuda. Pois non. É que isto vai en contra, é que é terrible. Di moito. Sí que pode parecer que están aislados os temas, pero non están aislados. Claro, di moito do momento histórico no que estamos e cando miramos atrás nos libros de texto e vemos o pasado, dicimos, como é que non facían nada para paralo? Non tes axencia realmente. Pois estamos vivendo algo
semellante, senón, en fin. Semellante, senón, peor, porque agora temos toda a información, temos todas as imaxes, temos todos os datos. Ahora é imposible mirar para outro lado. É que non podes. Efectivamente, bueno, por desgraza, isto vai seguir no candeiro, entón vamos a continuar. Vamos a continuar con outras noticias que, bueno, é que cada noticia trata un tema diferente no que do que vamos mal. O titular del País establece, bueno, di que ¿qué les parece mi mujer? Quiero verla con outro hombre. E fala dos homes que comparten fotos e vídeos das parellas e as parellas sin que elas o sepan. Isto soltou a noticia principalmente co famoso caso francés da señora Pelicot ou algo así. Sí, Pelicot. Pero claro, ese caso que, vamos, xoqueou a todo o mundo, ou polo menos... foi terrible. Foi desgarrador, se era ver as noticias e deixabache mal corpo, pero é que ainda por riba despois deste caso, que a máis saliu recientemente, que a filla tamén podía, non só a muller, sino a filla deste señor, seguramente tamén estaba implicada. Bueno, como vítima. Como vítima, efectivamente, tamén podía ser unha posible vítima, que ainda non foi aos tribunais, pero bueno... Pois ahora non paran, esta noticia tamén non é unha noticia concreta, é que non paran de salir casos. Saliu tamén en Alemania uns grupos de Telegram cunha cantidad de homes que eu non me acordo, pero eran máis de miles. Tamén con similares características de homes subindo fotos das súas parellas, das súas exparellas, das súas mulleres, incluso de familiares inconscientes, a redes, o sea, a redes de intercambio de fotografías ou imaxes privadas que tampouco teñen nada que ver. E é un asunto que me deixa sin palabras, porque non é que non o entendo. O sea, non entendo e tampouco teño claro como se pode prevenir este tipo de cousas, porque ao final é que grupos de Telegram, todo o que está en internet tan etéreo, tan difícil de perseguir, ¿no? De levar á xustiza, porque no caso desta señora sí que pudo levar á xustiza porque foron actos físicos, porque había moitas probas, porque a señora se deu conta, pero bueno, canto tardou esta muller? Moitos anos a darse de conta. E é un caso de moitísimos, entón, se ti eres vítima destas bueno, que de feito o descubrimento foi accidental, efectivamente, se non me equivoco. Se non, ao mellor non se tería enterrado na súa vida. E se ti eres vítima dunha simple transmisión de imaxes que é un clic, que posibilidades tes ti de defensa e de retribución dese delito? Nulas, prácticamente. Non digo isto para deprimir a xente e tal, pero é que realmente é algo que é moi agobiante, porque é todo tan etéreo que non vexo como se poden perseguir. Mais alá das típicas medidas de educar as persoas, que a xente actúe ben, controlar que os teus fillos ou a xente do teu redor sepa deste tipo de circunstancias. Pareceme moi, moi, moi complicado que isto non vai a peor, ou que se manteña igual. O sea, pareceme moi complicado darlle a volta a esta situación, é o que quero decir. Pois sí, dende logo. A ver, eu penso que erradicar ao 100% é algo que nós na nosa vida, por desgraza, non imos a ver, pero sí que temos que tomar como alento, como referencia, como esperanza, pois todos os avances que se conseguiron nas últimas décadas, e temos que seguir nese sentido. E temos que seguir reflexionando sobre as nosas accións, sobre o que facemos, eu penso que é o máis san que pode haber, corrixindo todas aquelas eivas que hai. Non son nós mesmos, porque se o faz, o máis probable é que ti non sesas parte dese problema, ou polo menos non sesas a parte principal, ou a máis dramática do asunto. Pero sí que hai que continuar traballando, sí que hai que continuar concienciando e facendo, bueno, pois todo o posible para educar, que é o máis importante, para facer ese cambio cultural en prol da igualdade, bueno, de levar adiante o feminismo, e eu penso que eso é o máis importante. Evidentemente, poderíamos falar tamén do populismo penitenciario e represivo, que, claro, hai xente que pensa que a solución a calquera problema deste estilo é meter a todo o mundo na cárcere para toda a vida ou incluso recuperar a pena de morte, pero eu penso que eso non é o que vai evitar que estas cousas pasen. Eu penso que é máis importante evitar que estas cousas pasen a despois castigar simplemente aos perpetradores, que evidentemente teñen que pasar pola xustiza e teñen que ter unha condena. Eu non digo o contrario. Pero ten que haber medidas de prevención e ten que haber pois máis
accións para evitar isto na súa orixe. Ese é o Porque a que xente que comete estas accións ben pode ser pois por algún tipo de desorde mental ou non, porque a maioría non poden ser. A maioría porque, evidentemente, o sea, as estadísticas, se non estaríamos todos... Claro. A maioría evidentemente non teñen problemas mentais. A maioría o que teñen é unha cultura da violación, unha cultura da obxectivización das persoas, das mulleres. Sí. Evidentemente, entón claro, se ti tratas as mulleres como se foran obxectos, calquera acción che parece normal. Pero esa xente non pensa que lle poderán facer a eles mesmos. Nin pensan, nin se poñen no lugar, nin empatizan. Evidentemente, ese é o problema. E que demais incluso que eles pensen, o sea, se ti sacas os argumentos esas persoas, eses homes, principalmente. Sí, vamos. O problema tamén é que eles non o ven como algo malo, porque eu creo que se a eles lle fixeras, é dicir, cando ti lle respondes, ou en general, a xente que ten este pensamento, se che pasara a ti, eles como non viven nun sistema que os obxectivice a eles, que eles sintan violencia pola súa física, o que vivan con ese medo, se eles pasaran, por eso eu creo que tamén moitos non pensan que isto sea tan grave, nin pensen que é un delito, e por eso hai tantos perpetradores desto. Porque se eles pasaran xente, fotos deles espidos, non é o mesmo que se é unha muller, porque eles non sinten esa violencia, eles non sinten esa opresión estrutural. Entón, a parte máis complicada destes delitos, precisamente para mí, na miña cabeza, é que os perpetradores non son conscientes. Digo que están facendo é algo negativo. Eles veno como o que diste, como a muller é un obxecto, unha propiedade miña, e non lle estou facendo ningún mal. Eu non estou violentando de ninguna maneira. Entón, pareceme moi difícil, e, bueno, é o que falamos, que a única maneira de solucionar isto é un cambio mental e de paradigma, porque é que non pensan que sea algo malo. Porque senón non habería miles e miles e non te meterías nun grupo de Telegram e o farías tan alegremente, sabes? Porque isto non é un atraco no callejón a medianoite ca cara tapada. Isto é, bueno, é que eu non estou facendo nada mal, é unha... Mira, a miña ex, que me cae mal, toma fotos dela. A miña muller, bueno, é que son fotos. Non. Efectivamente. Moito por facer. En fin, Silvia, non sei se queda algunha noticia ou algo na actualidade. Non queda ninguna, o sea, na actualidade quedará moito, pero do que vayamos a tratar hoxe non queda máis. Moi ben, pois entón, a que sección do Asous seguimos pasar agora? Vamos pasar agora a misceláneo para un cambio e para non deixarvos cun sabor de boca depresivo e de metervos nunha cova e marchar da sociedade, que tamén é respetable. Entón, dilo por algo en concreto. Eu digo porque non lo deberíamos plantear seriamente. Aí o deixo. Mensaxe de Silvia, titular. Total. Ora, misceláneo tiñamos un par de cousas. Anxo quería mostrar unha obra audiovisual da que vou avisar. No? Perdón, Silvia, queres que deu neste antes as cambio miñas noticias? De escaleta, pero as cuestións técnicas temos que ir primeiro co do museo. Ah, vale. Bueno, vale. Ok. Tens que acompañar a orden. Olvidádevos de todo o que dixen. Agora vamos pasar a nosa segunda sección e ao final, se nos dá tempo, vamos a pasar a parte miscelánea. A nosa segunda sección vai ser unha tranquilidade, un pouco relax, que vai ser un resume do verán, é dicir, valoración do verán, cousas que fixamos este verán e así plan destacado e tamén propósitos para o inverno que chega. Entón, en plans destacados do verán, unha valoración do verán, Anxo, poderías nos expresar a túa visión do teu verán? Ben, eu creo que a miña visión do verán foi positiva en aspectos sociais e de lecer, a verdade, dentro do que tal. Ben, agradable, moi agradable, moitos plans de relax, bastante descanso, grazas a Deus, alabamos. Gracias a Dios e o Estatuto dos Traballadores polo descanso. Eso é o máis importante. Sí. Entón, bueno, pois efectivamente, grazas ao Estatuto dos Traballadores, pois cuidamos de descansar un pouquinho este verán e, bueno, pois disfrutar da familia, de amizades, en fin, disfrutar de plans en boa compañía para desconectar. E algunhas veces, desgraciadamente, comigo. Eso, Silvia, desgraciadamente non é a palabra que me empregaría. Non se pode estar todo o tempo en boa compañía, tampouco que se acostumbra un. No, a ver, eu creo que a compañía é boa. Foi boa. Vale. Sí. O que tamén é certo, si que vou comentar, eu bastante recuperado, indo ao xinasio, ben. Bueno. Correcto. Tendes que ver a Anxo, Está como un toro, diríamos. Mira. Bueno. No, os espectadores ao mellor non son conscientes de que isto levas uns meses que non foi tan fácil. Non era fácil, non. Tendinitis, bueno, en fin, cousas que pasan. Sí. O tema,
moitos plans, pero algún plan así a destacar, Anxo, que che chama a atención. Non porque fora especialmente bo, nin porque fora especialmente interesante, nin porque fora especialmente divertido. Algo divertido foi. Home, o post. Hai veces que hai que facer as Algo cousas foi polos divertido. jajás e este é o caso. Efectivamente. Pero eu penso que era un tema bastante interesante para falar aquí no Xóuxere e para comentarmos, bueno, pues, o valor cultural dunha impresionante exposición que fixo a Xunta de Galicia no Gallás, na Cidade da Cultura, naquel mausoleo precioso que fixo Don Manuel, sobre Castelao. Que en principio, planazo, Claro, non? Que home. pode fallar nun plan de verán de ir a ver unha exposición a Cidade da Cultura? Pois poucas cousas, a No. verdad. Pero a exposición chamábase Castelao Mirar por Galicia, se non me equivoco, e en teoría pretendía transmitir, bueno, pues esa visión de Castelao sobre Galicia. Eu quería traela aquí, Claro, porque hai veces que non se consiguen as cousas que... aínda estades a tempo de visitala, Sí. e eu creo que é interesante que a xente a visite para ver o que fai a Xunta de Galicia cos cartos dos cidadáns. Porque, dende logo, é moi curiosa. Temos unha burbulla como un mundo que a inteligencia artificial, e iso é un problema. Non la soporto. Eu, odio a Quer dicir, inteligencia é unha artificial. ferramenta que de por sí non é mala, quer dicir, pero os usos que se lle dan poden ser problemáticos. Sí, como as bombas atómicas. Non exactamente, pero sí. Xa me entendes. Sí. O tema é que esta exposición de Castelao Mirar por Galicia, bueno, pois pretenderon os creadores ou o deseño desta exposición, pois pretenderon revivir a Castelao, pero que pasa cando intentas revivir ao morto? Non suele acabar ben a cousa. Pois que queda nunha especie de Frankenstein. É equiligual. E o que é unha figura esencial da nosa historia e unha figura que debería obter os maiores dos respetos, sobre todo, da institución máis importante deste país, pois, bueno, acaba convertindo unha exposición, en vez de unha exposición informativa sobre a trayectoria política e incluso artística, evidentemente, de Castelao, acabase convertindo nun túnel do terror. Pero que Anxo, política. Que política fixo Castelao? Castelao dibujaba, pero política eu non... Sao dicía a censura franquista cando morreu, non? Que era un dibujante... Eu non me acordo de nada político, así un que... escritor, esas cousas, sí. non? Algo así. Quería ser médico, tal... Sí, Eu non me acordo máis. Algunha cousa así. Sí. Bueno, pois Castelao, que evidentemente é o pai político deste país, basicamente, é un dos máximos representantes da acción política na República e o pai do Estatuto da Autonomía, un dos maiores artelladores, do ideario galeguista e do nacionalismo galego. E que lle fixeron, Anxo? Pois Que lle fixeron? Fixeron unha cousa que vamos a comentar. Vamos a ver. E temos imaxes, Esta exposición podía estar moi ben. E o emprego da tecnoloxía nas exposicións está moi ben, se se usa ben. Claro. E agora vou dicir por qué. Había unha parte que tiña era unha sala en donde todas as paredes teñan proxección. E entón é unha experiencia inmersiva. Eso está moi ben porque a xente gustalle moito, é algo moi atractivo e axuda moito a narrar. E de feito, o texto nese en concreto eu creo que era o mellor de toda a exposición, porque digamos que che falaba a Castelao e che daba como un discurso sobre a súa acción política polo país, tal. Digamos que eso en contido histórico cultural político, perdón, era o mellor, o que mellor estaba, e algo de contido tiña, eso non se pode negar, estaba ben. Pero o que mataba, pero que eso xa estaba mal. Vale. Por unha cuestión. Primeiro que animaban algúns debuxos de Castelao con inteligencia artificial, deixando algunhas imaxes un pouco que dirían en inglés unsettling, como se di, revoltosas, que se revolven o estómago, vale? Eso por un lado. Sí. Pero sobre todo o que máis revolvía o estómago é que eu estaba narrando a voz de Castelao a través dun deepfake. E un deepfake, para que non o saiban, é basicamente pois coller unha serie de grabacións auténticas da voz de Castelao e despois manipulalo para que diga algo que nunca dixo. Non? Para que lea un discurso que se inventou hoxe, por exemplo. Cal é o problema? Que Castelao, por desgraza, non tiña un podcast, chegou, claro. Si tuvera un podcast... No futuro van poder manipular as nosas voces perfectamente. As nosas teñenas. No futuro é hoxe. Agora. Pero bueno, o que estábamos dicindo. Pois Castelao só nos chegou unha grabación en moi mala calidade de un par de minutos. Entón, iso non é unha mostra suficiente como para facer
unha narración de 5 ou 10 minutos que sexa Polo que sea. entendible. Sí. Entón, un discurso que ben narrado contratando e pagándolle a un actor ou actriz, que non tiña por que narralo Castelao, de dobraxe, Tería moita máis emoción, estaría moito máis adecuado. transmitiría moito Sí. mellor, entenderíase moito mellor, e non sería unha cousa que estou che falando así e parece que son un robot. Unha cousa terrible. Eso por un lado. Sí. Pero despois non era só esta sala inmersiva, senón que hai un pasillo que che vai, bueno, pues narrando un poquinho a vida personal de Castelao. Porque se falas do personal, lembra que non tens que falar do político. Cousas da vida, que diría Castelao. Porque a vida non é política, Anxo. Efectivamente. Bueno, pois hai estampas moi curiosas, pero unha parte que destaca moito, unha parte que destaca moito desta Espero que sea exposición o que quero que sea. é a escena Bueno, durante o bombardeo de Madrid donde Castelao, que isto é algo é que non me quero rir, pero... que requiría pois gastar cartos para transmitilo ben, donde Castelao quedou atrapado no hueco dun ascensor. Sí. E como decidiron representar esta sensación? Pois era un túnel oscuro, como dicía antes, Bien. o túnel do terror, un túnel oscuro donde de repente vías arriba o letreiriño do ascensor, non? Primeiro Bien, andar ou algo bien. así, había como as portas antigas con reixas do ascensor, achegábaste e de repente vías a Castelao aí no chan, e temos probas. Wow. Temos probas gráficas. A ver, ese señor. Primeira prueba. Ai. Estaba animado. Isto, como podes ver, é, Dios bueno, mío. increíble. Isto era unha das partes máis destacadas. Isto para min, de todo o que me contaste, é a estrella da exposición. Increíble. Como podedes comprender, eso Ben non degrada para nada a imaxe dun persoeiro tan respetable. Eu si como Castelao. morro nestas características dou permiso para que se me faga isto. Polos jajás. Eu tamén. Bueno, o que estábamos dicindo. Isto xa, bueno, pois é unha cousa Heavy. increíble. Pero non queda aí a conta. No, porque como vamos querían parar. transmitir esa personalidade de Castelao, pois que mellor que coller unha foto de Castelao e a súa muller, Sí. Virxinia, e animala con inteligencia artificial. Porque que hai unha diferencia enorme no que che transmite unha foto parada a unha foto que fai así. Vamos ver esa foto. Isto era en tamaño casi real. É espeluznante, sinceramente. A ver, Anxo, está claro que isto transmite moitísima máis información e que debe... Unha exposición que se corta. Sin duda, isto sales dali profundizando moitísimo na vida e obra de Dende Castelao e sentíndote moitísimo máis cercano. Pero Castelao, como ben sabemos, aparte de político, que eso non nos interesa moito, era moi bo dibujante. Eso é certo. Total, sí. E era un artista E ademais dun seus valor... dibujos cero políticos. Efectivamente. Seus dibujos, flores. Unha parte que había ali, pois un holograma, moi interesante tecnolóxicamente, sí, efectivamente, e como fixeron? Pois colleron a Castelao, animárono con inteligencia artificial, e de repente parece que está dibuixando así no aire. Vamos ver como é o conto. Isto sentabaste diante e víalo aí, enfrente túa, e vedes o ben que ademais, dibuxa, non? o dibujo, Que está dibuixando sí, Castelao... xusto donde lle pasa o xiz ese que está movendo. Si Castelao dibujaba así, facía falta todo, Eu creo que ao mellor se dibuixaba así Era brujo. Era, efectivamente. Mago completamente. Efectivamente. Ai. Bueno, Anxo, nos por adiantamos. favor, Esperade, que levamos me un susto. revictimizas. Levamos un susto. Bueno, en fin. Ese é o teu resumen. No, vamos a acabar que a mellor parte que isto Vale. hai no que ver Unha ali. pincelada aí. Claro, Castelao, e isto ten unha etapa personal, Ai, mi madriña, sí. bueno, pois que efectivamente lle marcou a vida, que é cando lle morre o fillo. Sí. Bueno, pois os que fixeron esta exposición non se lles ocorreu a mellor maneira que poñer nunha parede unhas gafas de realidade aumentada donde ti te chegas e de repente só ves eso. E o primeiro que ves é un retrato de Castelao que de repente se anima, está así ao lonxe e se vai achegando pouco a pouco a ti hasta que se rompe o cristal e hai como uns ruídos moi estrambóticos. Quero dicir, eu entendo que intentes transmitir o dolor e esa cousa de Castelao, pero non sei. Así por colofón desta reseña cultural, É vale, que eu creo que eso xa intentaría transmitir na súa obra que escribiu ele, que dibujou ele, que non tes necesidade ninguna de andar tocando aí. polo menos non desta maneira. Claro, exacto. Eu creo que en contraposición a esta exposición, porque dende logo
eu doño unha nota moi pésima, sinceramente. Sinto moito pola xente que... Non os sintes que cobraron, eles fixaron o que lles mandaron e punto. Efectivamente, bueno, que lle den unha volta, sinceramente. Sí. Pero eu penso que en contraposición a isto hai unha obra cultural deste ano que sí que merece a pena, que é Antes de Nós, que fala tamén do aspecto personal de Castelao, pero dende logo cun respeto, con tacto e cunha transmisión respetuosa da súa vida. E é moi recomendable, dende logo, moi recomendable que a vexades e non a bichedes esa. En fin, non sei que vos parece, comentádenos, isto había que comentar, decididnos algo do que acabades de ver, seguides, mandádesnos un mensaje ou que sea para que nos interesa ver a vosa opinión. É increíble. Silvia. Vale, o meu verán, estaraste preguntando, bastante ben, fun á playa, moito calor, o mal é que estuve estudiando pouco, porque é inviable estudiar nestas condicións. E en Outes moi ben, a verdade é que este ano estuve en Outes, paseino extraordinariamente ben, unhas actividades que fun paseino todo ben, incluso, mira, vou falar de Ula Librería Social que fixo unha foliada de intercambio con País Vasco. Publicidade non pagada, pero non é necesario. No, vamos, xa nos páganos con todo o que fai, e que ti tamén fostes que pasamos pipa ou non. Eso foi un planazo, ves? Eso era unha cousa boa a destacar. Planazo, o sea, foron como 2 ou 3 horas, pero se me preguntasme que tal verán, digo, aquel día pasei non me van. E aparte disto, tamén a nivel cultural fun ao Festiletras recientemente, en plan a semana pasada. E estou moi contenta porque foi, eu a verdade que non sabía da súa existencia, foi porque non lo dixo unha amiga, e foi un festival super bonito porque fixo unha mezcla de conciertos, música, de diversión e cultura. Tamén había partes de bailes, exposicións máis serias durante o día, artesanía, incluso guías pola aldea, explicacións da vida de autores. En xeral, a verdade é que foi unha proposta que eu pasei excepcionalmente ben, teño que dicir, e que animous tamén, ademais foi económicamente moi viable, porque iso tamén foi algo que me sorprendeu, que plans deste estilo, que incluso creo que che sentan millor, son moitísimo máis baratos. Ti depois vas ao Son de Camiño e pagas, bueno, vou dicir unha cifra aleatoria, 150, ao mellor é pouco, 150 euros pola entrada. No, ou polos gastos en xeral de estar ali. E non sintes esta conexión, non ten este espírito, esta alma. Entón, se algo saco do verán, e quero que motivar os nosos ointes a que busquen plans cercanos dentro do seu propio pueblo ou da súa zona, porque ademais estás apoiando a persoas moito máis directamente, é dicir, non sei, eu non sei a quen vai o do Son do Camiño, pero creo que alternativas deste estilo son moito, e ademais están moito mellor organizadas, porque ti dirías, pago 150 euros por unha entrada a un festival, claro, estará todo perfecto. No, error. Vas a un festival así pequeniño, unha actividade, o sea, mesmo me ten unha actividade pequena, é o que diste, están feitas con cariño, pensadas para a xente está toda de moito mellor humor, e están pensadas con unha finalidade, é dicir, non é ocio por ocio, sino que ten unha finalidade e sales moito máis tranquilo. E aparte, outra cousa que, digamos, que marcou bastante o meu verán, que vou facer un inciso así, de noticias de Taylor Swift. Podedelas pasar se non vos interesa. Paren as rotativas. Paren as rotativas. Vale, eu son moi Swiftie, como se pode ver. Por asegurar isto, 1 minuto, No, 2 minutos. Vale. Taylor Swift vai sacar novo disco. Atención a todo o mundo. Novo disco de Taylor Swift. Publicidade non pagada. Creo que vai ser o 3 de outubro. Creo e seino. A miña Swift interior está me dicindo que sí. 3 de outubro no disco non necesita a miña publicidade, eso está claro. E outra cousa que queria dicir que recentemente foi o proposal que o seu mozo lle pediu matrimonio, e como Swiftie abrimos sección da prensa rosa. Claro, prensa rosa. Pero a mí o que me sorprendeu, como persona que lle interesa moitísimo a vida personal desta persona, porque, bueno, podes chamar trastorno, podes chamar, intentar evadirme da dura realidade que vimos. Referentes da cultura pop. Exacto. Hai no que respetar, de feito. Pois incluso a min me pareceu mal a cover. Antes falábamos de Frankenstein, moi a caída a camiseta que trae o Silvia. É a miña camiseta favorita. Pois o que iba a dicir é que eu, incluso como eu sendo Swiftie, me parece un pouco exagerada a cobertura mediática que se lle dou. Porque douselle moitísima máis cobertura mediática
a súa pedida de matrimonio é unha cousa personal dela que non nos incumbe ningún de nós. Ti vas ir á boda? No. Eu tampouco. A mí non me invitaron, polo menos. Exacto. E o disco... Mano, que ao mellor ven por correo postal, eso sempre leva tempo. Dios, que ira que sí. Entón retiro todo o que dixen. Pero pareceme moi heavy que se lle dea máis bombo a noticia de que se vai casar que non nos involucra a ningún de nós a que saque disco. O sea, chocoume a min personalmente e nada, quería dicir que me alegrou o verán porque disco novo, e xa estou contenta, pero sí que me quedei un pouco en shock polo impacto desta noticia e que me parece un pouco surrealista e que nos deberíamos parar a pensar na implicación que temos na vida destas persoas porque realmente non ven a conto. Non me dá conto, e dixo eu como vítima número 1, é dicir que eu alegroume, pero ver que esta noticia tuvo tal impacto, fíxome parar a pensar un momento e dicir, a ver, xa está. Xa está. Eso é o que quería dicir. Pero a tope co disco, chicos. Temos que estar aquí. Hei de falar cando sala. O sea, non vos preocupedes. Sí, aí reservamos unha sección inteira. Non me vou a olvidar desto. Unha conclusión? Conclusión rápida. Hai que disfrutar das cousas que che fan feliz, pero sin deixar de poñer en perspectiva a realidade da túa vida e de que ti non tes nada que ver con esta xente e de que ti tes que centrarte na tua vida e mellorar a tua vida e non estar living vicariously, que non sei como se di en galego, do asco. Vivindo precariamente. Vivindo a través da vida de outras persoas. Porque a ti realmente que Selena ou que Taylor se van a casar, que entendo que pode ser unha alegría, é que non che involucra. Hai que estar posto un equilibrio entre a fantasía e a realidade. Noticia de verdad e outras cousas. Nada, en conclusión, apoyade sempre os referentes culturais locais. Ese aquí, participades se podedes en asociacións culturais ou movimentos culturais do voso territorio, non só consumir pasivamente cultura, senón participar activamente. E que ademais, desde un punto de vista egoísta, faiche sentir moitísimo mellor. O sea, perdón, antes de seguir coa escaleta. No, agora vamos ir a misceláneo, porque tes un pequeno inciso. Nada, unha cousa que se me olvidou da maravillosa exposición de Castelao que non 30 segundos. Non podo reprimir esta ansia de compartir con vos esta imaxe que había ali. Ai. Supuestamente representa Castelao estudiando nunha aldea. Sí. Supuestamente. É que é terrible. Pero fixadevos na chabola que ten detrás, que eu non recoñezo ese estilo arquitectónico en ningún lado deste país. Porque ti non eres tan inteligente como a inteligencia artificial. E ten un cartel moi curioso en riba que pon pulpería, porque non hai nada máis galego que unha pulpería. Tipo, sí, señor. Claro. Isto é o inciso, nada máis. Perdón. Volvemos a orden da escaleta. Orden de escaleta. Fin de la cita. Vamos a acabar con unha sección miscelánea que Anxo quixo aquí terernos hoxe unha cousa da que se responsabiliza el personalmente exclusivo e calquera queixa, comentario e insulto vai a el, porque eu non fui un partícipe desto. Nada, emenda maior. Eu non me responsabilizo de absolutamente nada. Vale. Non me responsabilizo de nada. Vale. Pero, bueno, é algo que... Si queredes parar o programa, ahora. Si sodes valientes, si queredes ver o que se ven... Nos imos compartir isto de xeito informativo, vale? Cada un que saca as súas conclusións. Aviso de gatillo, trigger warning. Eso. Para min a lingua galega é a lingua da miña morriña. É a lingua das miñas avoas, da miña infancia, de Castelao, de Rosalía de Castro, e tantos escritores que inspiraron e leváronos a aqueles tempos labregos. Se teño que elixir unha palabra, morriña sería unha delas, pero probablemente a que máis me gusta é bolboreta, mariposa, un bico, paisanos. Eu creo que... Perdón, eu creo que este vídeo está no todo. Dios mío. Eu creo que este vídeo está no todo. Isto é nego raro de internet. Estes somos tío... Tempos labregos, Rosalía, Castelao, bolboreta, morriña. Sabes que estes somos tío cando elegimos o nombre do podcast. A vos, perdón. A lengua dos nosos Rosalía de Castro e Castelao. E todo isto... E tradúceche bolboreta por si non entendestes. Bolboreta. Mariposa. Esa é a parte máis importante. Por si non a virades. Pero o mellor desto que estamos ríndonos desta situación nun programa que se chama... Sí, a Xouxere, no, é que nós temos que estar caladiños. Algo contribuímos a isto. Home, contribuímos. Tamén é verdad que o fixamos en 2016. Xa pedimos perdón. Pedimos perdón. Xa está. Referímos ao primeiro programa desta última tempada para ver as nosas disculpas. É unha referencia a isto, quero dicir algo que non sei se dixen nunca no Xouxere, pero eu, cando estaba na miña época de batinte, que debatín no Campeonato Mundial de Bate en Galego, CEMUGA, houbo
segundo ou primeiro ano, tanto ten. O organizador, que era parte da nosa directiva, Daniel, fixo un discurso no que dixo, que é unha cousa que eu recordo constantemente, que a súa palabra favorita en galego era mesa. Mesa. E dixo que lle gustaba mesa porque era, isto era un gancho para decir que o galego é unha lingua viva, que é unha lingua que se usa cotidianamente e que sempre pensamos en Bolboreta Abuelas e Rosalía de Castro Castelao, pero que esa pregunta de cal é a túa palabra favorita en galego xa nos pon nun marco de idealización e de romantización e folclorización, cando a túa palabra favorita en galego, a próxima vez que me pregunten, eu tamén vou dicir mesa, porque é que é unha pregunta que xa é eso, que che pon nun marco de sí, e ti que che gustou máis, o Coliseo ou a Torre de Pisa, sabes? Como un obxecto artístico alleo a ti mismo que non usas, cando ti dis moitísimas palabras en galego que non son, gracias a Bolboreta, Xoaniña. De todo, podes enamorar, podes rir, podes insultar, podes crear, podes comunicar, podes matar. Non é algo que recomendamos, pero me refiero verbalmente. O galego é unha ferramenta. Exacto, non é algo para poñer. É un instrumento, non é mirar para ele, é algo para usar. Dios mío, a lingua dos nosos ovos, ai mima. O sea, que sí, que todo o que di é verdad, pero que ti no ano 2020, bueno, vale, no. Pero ti que no ano 2025 Nuestro Señor non estés posto en que isto xa está pasado e que agora o que queremos é un uso real e unhas medidas reales para que o galego se manteña e, se Dios quere, millore un pouco e non unhas medidas estéticas, é estar bastante desconectada. Isto é como cando, creo que fora Rita Ora, perdón a Rita Ora se isto non é verdad, é que lle preguntaran unha vez se poderes viaxar no tempo, isto é boísimo, estas son as vibras, se poderes viaxar no tempo a algún sitio, a algún lugar, e dixo, eu viaxaría a París no 1936. O sea, para mí estas son as vibras do vídeo, son estoy en mi mundo abstracto de fantasía e ilusión e nada malo paso. Que... Sí. Eu non sei se fora Rita Ora, era unha famosa, eu creo que pode ser. Eu ese tweet teño aquí. Bueno. En fin. Bueno, hoxe Silvia, acabamos. Hoxe foi un programa completiño. Sí. Eu penso que estivo moi entretenido. Penso que todos podemos ir a dormir. Contádenos como sempre a vosa opinión, que sempre é ben recibida constructivamente. Tamén podes destruir o que querades, que non nos vai resbalar. Pero bueno, en fin, agardáramos que disfrutarades do programa de hoxe. Faládenos, escribídenos o que vos queirades, algunha proposta, calquera cousa que nos queirades dicir, que aquí a Pija e a Kinky vai estar para escoitarnos. É verdad que hoxe Anxo vai de Pija. Hoxe podo aceptar a Pija e a Kinky. Vou non aceptar. Pois sí. En fin, algo que queres decir para despedir o programa, Silvia? Que nos vemos no próximo Social. Efectivamente, vémonos no próximo Social. Gracias por todo. Unha aperta.